familia Nerao Pérez do Outeiro de momento por termos a honra de inaugurar esta 45 edición da Feira do Viño de Omar. Tan só tres breves apuntamentos. En primeiro lugar, a historia da adega. Desde a segunda feira até 1991, o colleiteiro Xosé Veral Rodríguez expón o viño da cidade coa condición de colleiteiro. Neste ano é propiamente cando se legaliza e funda a adega da man de Xosé Ramón Veral Pérez. É o mesmo ano no que se crea a denominación de orixe, a primeira vez que este nome, Ribeira Sacra, ten cobertura legal no DOCA do 23 de setembro. Será no ano 2015 cando Brais Verao López toma o mando coa xubilación de seu pai. Semella que o relevo xeracional está garantido. Un segundo punto, procede dicir que entendemos esta homenaxe como un recoñecemento colectivo a todas as agricultores e viticultores, a todas as persoas, gandeiros, oleiros, cultivadores do mel e máis, que mantiveron en tempos de abandono viva a esperanza dun rural tamén vivo, as que permaneceron, as que regresaron e as que viñeron para acá. Para o terceiro lugar deixo para explicar como a homenaxe ha de ser compartida de homes e mulleres. Eis algúns detalles do tándem Pepe e Pilar. A fronte da casa en solitario Pilar quedaba mentre Xosé traballaba na represa de Castrelo de Miño, cando marchaba ás seituras a Caldelas no tempo da Estila, nos 2 anos que botou nos Países Baixos. A máis, un detalle da vendima na cidade. O Pepe, nós aínda cativos, marchaba a vendimar e ensaiar 2 ou 3 días. Logo, o resto da familia, co carro ao pilo, ao colado da actividade. E alí a mai aínda lle daba a última pousa aos